Ribeira demostrou a súa solidariedade coa loita contra o cancro nunha gala benéfica moi exitosa, onde a compañía Mimarte encheu o escenario con música, teatro e emoción a favor da Asociación Española contra o Cancro. A Gala Solidaria Ribeira contra o Cancro converteu este sábado o novo auditorio de Ribeira nun espazo cheo de música, teatro e compromiso social. A compañía Mimarte puxo en escena un musical Non estamos tolas, unha función que logrou unha moi boa resposta do público e permitiu recadar fondos a beneficio da Asociación Española contra o Cancro. Levan moitos anos colaborando coa nosa asociación e que sempre lle agradecemos ese xesto que teñen de organizarnos xunto coa directiva da Xunta Local, de poder organizar estes macrofestivais, de poder ter dúas sesións como vamos a ter este ano, e de poder recaudar fondos para investigación, que é o obxectivo principal de poder convocarnos aquí. O espectáculo, celebrado ás 7 da tarde, contou cunha ampla asistencia e coa presenza de diversas autoridades, entre elas a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, que quixo amosar o apoio institucional a este tipo de iniciativas solidarias. Solo me queda felicitar a Asociación contra o Cancro, como non, por esta iniciativa, non? Que sempre ver ese binomio que é a Asociación contra o Cancro de Ribeira e Mimarte, pois sempre é sinónimo de éxito, e o vemos con esta sala chea, o vemos cunha seguinte sesión golfa que vai haber ao remate, e o vemos pois nas caras da xente, non? Do ben que o pasamos, do que nos reímos. A cita serviu tamén para render unha emotiva homenaxe a María Teresa Leis Blanco, veciña de Ribeira e exemplo de loita e superación fronte á enfermidade, que estivo presente no auditorio e recibiu o agarimo do público. Eu teño que decir que María Teresa é un exemplo de muller, de persona que soubo levar pois esa enfermidade con tantísimo bo carácter, que iso é fundamental, e con esa exemplaridade, esa fortaleza que destaca nela, non? Eu, como decía outro día, cando te encontrabas con ela e querías animar, aínda era ela que che animaba a ti. Con entradas solidarias de 5 euros e a posibilidade de colaborar a través da Fila Cero, a gala reafirmou o papel da cultura como ferramenta de sensibilización e apoio á loita contra o cancro.